fai 2 anos e pico. Nun momento no que estábamos traballando 4 profesionais nunha mesma casa, nun salón, decatámonos de que non era a forma de traballar así. Non podíamos recibir os clientes como eles se merecían, mezclábanse as tarefas da casa co traballo. Decidimos buscar outras alternativas e ocorreu Espacio Nido. Definimos coworking como un lugar onde compartir experiencias, traballo, por suposto, vivencias e relacións. Como vantaxes, a posibilidade de compartir experiencias con outros profesionais e de aprender de outras disciplinas. Tamén compartimos temas de xestión. Sendo autónomos, pois xorden dúbidas todo o rato. Sempre tes alguén con quen compartir e de quen aprender, porque sempre hai alguén que está máis enterado que a ti. Desvantaxes... Quizáis para traballar en coworking non servirían empresas de moitos traballadores, sería un pouco complicado xestionalo. Pode haber xente que non sexa capaz de traballar rodeada de tanta xente, que ás veces consultamos cousas en alto, preguntamos mira este vídeo de calquera cousa. Hai xente que polo seu traballo ou pola súa forma de traballar precisa dun ambiente moi silencioso, moita concentración precisa. Actualmente neste espazo temos, aparte do servicio propio de coworking, a posibilidade de alquilar o espacio para facer un evento, un taller, calquer tipo de formación, tamén presentacións, degustacións e catas, nos gustaría tamén que houbera, exposicións. Tamén temos unha novidade que o servicio de préstamo de bicicletas é exclusivo para a xente que está con nos traballando no Espacio Nido. Obviamente estamos abertos a calquera proposta que se nos ocorra. Pois aprendí a xestionar o tempo no meu día a día, que cousas teño que facer para falar con clientes, para pasar presupostos, fórmulas, tamén a empregar programas que para o meu campo son complementarios, ainda que non tive a oportunidade de estudiarlos na carreira, nos estudios. Entón, por afinidade con algún compañeiro, sempre podes aprender tamén moitas cousas. Obxectivos, pois, poder chegar a máis persoas, poder crecer como profesionais, tamén como grupo. Tamén pensamos que podemos aportar cousas en conxunto, porque somos moitos profesionais xa de disciplinas afíns, pero non iguais, e que xuntos formamos un bo